bastante antes non, por donde probablemente tería nacido, viviría moi de xoven ou de neno, ou se cadra ainda non tiña nacido, Martín Codas, coi o ano 1230. O ano 1230 sí que é significativo, sí que é importante na historia do reino medieval de Galicia, da Galicia medieval, é significativo 1230. Ese é o ano en que a morte do, imos chamar, derradeiro rei de Galicia ou de Galicia León, a capital estaba en León, cando se fala, hai que entender que cando se fala do reino de León, estáse falando do reino que ten a capital en León. Podemos darlle máis voltas a eso e falalo, eso é un tema interesante e sempre moi descoñecido. Ao longo da alta e da plena Idade Media, é dicir, ao século XII, digamos, o espazo noroccidental cristián da península chamase Galicia. Galicia, Galaecia, como se queira. Depende da lingua que estea escrito o documento. Chamase Galicia, non se chama León. Non se chama León. Só do reino de León, pois, é unha sinécdoque. É chamarlle o conxunto do territorio polo nome da cidade na que está a sede resia, que era León. Como se ao califato, como se a Hispania ou Al-Ándalus lle chamásemos Córdoba, porque era o califato de Córdoba, porque os califas estaban en Córdoba. Pero o territorio non se chamaba Córdoba, evidentemente. Chamábase Hispania ou chamábase Al-Ándalus. E o mesmo acontecía aquí. Pero este territorio da Galicia alto e pleno medieval, no século XII estamos na plena Idade Media, no século XII fractúrase, vaise dividindo noutras realidades que son as máis actuais. Por tanto, no período que imos empezar a historiar, Galicia é Galicia de hoxe, prácticamente. Quedan uns flecos, queda o Bierzo, por exemplo, quedan uns flecos, pero ven sendo Galicia de hoxe. Antes do século XII, cando falamos de Galicia con capital en León, ou antes do século X con capital en Oviedo, pero non hai tal reino de Asturias, non? Para empezar, un reino de Asturias do principio do que se chama Reconquista, que sería Cangas de Onís, pois que reino podía ser? O reino de Cangas, como se falamos hoxe do reino do Morrazo, ou cousas así. Non ten sentido. Son disparates da historiografía do século XIX que se seguiron repetindo durante o século XX. Os reis moi debatidos estaban en Oviedo, que chamanse reis en Oviedo ou reis de Oviedo, pero todo o territorio, tal como nos mostran todos os documentos de un lado e de outro e dunha época e de outra, ao territorio chamanlle Galicia. León, lóxicamente, era unha cidade da Galaecia. Cando falamos de Galicia alto medieval, estamos falando realmente da Galaecia. Ese era o referente que había. E a Galicia establecida polos romanos. Un territorio que iba desde o País Vasco ata a cidade do Porto, aproximadamente, ata o río Douro. Na época sueva ampliouse cara ao sur por parte de Lusitania, ata cerca de Santarém, aproximadamente, e entón, aínda que a Lusitania non era Galaecia, pois como estivo unida desde o século V ao reino suevo, pois vais identificar tamén con Galicia, e cando na época medieval se fala de territorios pois como Coimbra, ou Guidaña, ou Viseu, o Lamego, pois son territorios que están en Galicia, aínda que en puridade non estivesen na Galicia, senón na Lusitania. Vanse confundindo as terminoloxías político-administrativas herdadas de Roma coa realidade medieval. Pero na Idade Media o concepto forte que prima nesto como en tantas outras cousas é o concepto romano, é o concepto clásico. O concepto clásico estableceu que ese territorio se chamaba Galicia, que era a provincia de Galicia, que era a circunscripción política creada polos romanos e que lle deron ese nome. E de paso sempre hai que decir, porque está tan repetido que moitas veces nos vemos, nos facemos eco deso, que a provincia, que é a entidade por antonomasia e por excelencia en que os romanos dividen o imperio, a provincia era Galaecia, e que unha provincia chamada Hispania non existiu nunca. Está moi ben configurada a península, pero faltaba a existencia. Nunca houve provincia romana de Hispania, a pesar de que historiadores actuais moi reputados nos siguen falando da provincia de Hispania. E, polo tanto, este nome de Galaecia transmítese, mantívose con moita forza, mesmo despois do Imperio Romano. Por qué? Porque se estableceu un reino sobre ele, que foi o reino suevo, e porque en época visigoda seguiu mantendo a súa personalidade, e porque unha vez que se acaba o reino visigodo e España se fai musulmana,
aquí sigue sendo un núcleo cristián que non está, desde logo, cinxido a Cangas de Onís, nin a Asturias, sino que este reino chegaba, pois, polo menos, ao sistema central. É dicir, que ocupaba toda esta zona. E os romanos estableceron o que podemos chamar a capital militar da Galaecia, a estableceron en León. Por lo tanto, para todos estaba moi claro que León era unha cidade da Galaecia. Por eso, a capital non dun chamado Reino de León, durante a Edade Media, Alta e Plena Edade, se repite en varias ocasións o territorio legionense. Dentro de Galicia, o territorio legionense, o territorio é a cidade co seu alfoz, é a cidade co territorio, podémoslo traducir a terminoloxía actual, é a cidade co seu territorio municipal. Ese é o alfoz, ese é o territorio legionense que estaba dentro do Reino de Galicia. Ben, pero esta Galicia amplia, esta Galicia que se correspondía coa antiga Galaecia romana, máis un territorio da Lusitania, no século XII vai se fracturando. Aparece por unha parte o Reino de Portugal, que se vai formando ao longo do século XII, non hai data de bautismo nin de inscripción no rexistro do Reino de Portugal, senón que vai se formando e consolidando pois desde principios, vamos a ver, desde logo moi na primeira mitade do século XII, ata finais do século XII, cando o Vaticano lle dá o visto bo e o recoñece como reino, entón, ainda que xa existía, entón xa non vai haber dúbida para ninguén. Naceu Portugal. Portugal naceu nun territorio da Galaecia, que era o que iría de dominio o Douro, con zonas moi discutidas e que se van a estar discutindo ainda neste período, precisamente que vamos a estudiar agora, que son as zonas fundamentalmente de Toroño, ao redor de Tui, porque, claro, a diócese de Tui tiña moitos territorios ao sur do río Miño. Por tanto, Portugal vai a reclamar o territorio desa diócese que está ao norte do río Miño, amparándose tamén en que a provincia romana da Galaecia non chegaba ata o Miño, sino que chegaría ata a Ría de Vigo, e ata a Ría de Vigo chegaba justamente a diócese de Tui. Entón, iso vai estar en debate. E, por outro lado, a zona da Limia tamén vai estar en debate, porque, desde o punto de vista eclesiástico, e teñamos en conta que as divisións eclesiásticas realmente están reproducindo moi antigas circunscripcións civis tamén, da época, por exemplo, suevo-visigoda, e esa zona da Limia dependía de Braga, da Catedral de Braga. Por lo tanto, tamén os portugueses a van a reclamar e van a estar en debate esas dúas rexións, que finalmente, como é obvio, quedan adxudicadas a Galicia. Pero todo ese territorio que era Galaecia, efectivamente, ata o río Douro, ata a cidade do Porto, por aí, e Lamego, que tamén está por aí, pois todo ese territorio era da Galaecia. Ese trozo da Galaecia, máis o que está ao sur, que xa era Lusitania, pois, ese territorio, Afonso Enríquez, Afonso I, o mesmo a súa nai, Teresa, constitúen o que vai ser o Reino de Portugal. Cando cheguemos a esta data, 1230, pois xa había 100 anos que o Reino de Portugal estaba existindo. E outro trozo da antiga Galaecia, digo Galaecia para decirme o Reino de Galicia, pero que teñamos en conta, cando falamos do Reino de Galicia, non falamos da Galicia autonómica de hoxe, son outros límites. Pois, por tanto, outro trozo da Galicia sería todo o territorio de Castela, eran condados dependentes de León, de Castela, que, tendo como centro Burgos, vai nacer ali tamén no século XII, 1157, vai nacer o Reino de Castela. E convén recalcar que Castela nace a mediados do século XII, porque a historiografía oficial, especialmente a de todos os historiadores casteláns, ou todo bastante integristas, pois empeñanse en levar para 100 e pico anos o nacimiento de Castela, para 1137, dicindo que Fernando I foi o primeiro rei de Castela, e que ademais se fixo dono de León. Fernando I era conde de Castela e se fixo rei cando se casou con Son Sancha, que era galaico-leonesa, e entón, cando entra en León, vai ser rei. Pero vai ser rei de León, con todos os territorios anexos, pero non había reino de Castela. O reino de Castela nace cando o reino de Portugal. E desde ese momento, logo a ver coloquio, digo, por si todo este asunto das datas, non digamos, cando falamos de unha semioloxía, pois aí é fácil que nos perdamos. Eu perdo-me desde antes. Pois, por tanto, cando chegamos a 1230, o que acontece é que ata ese ano
e durante 2 reinados anteriores, até ese ano, o reino de Castela estaba separado do reino de Galicia e León. Eran 2 reinos distintos. Portugal, por suposto. Existían, digamos, no espazo da antiga Galicia había 3 territorios. Un era Galicia, outro era Galicia con León, outro era Castela e outro era Portugal. Con Portugal non vai haber reunificación, máis que en períodos moi breves, dos que imos ter ocasión de decir algo, pero foron moi breves. Pero con Castela sí, desde mediados do século XII que nace o reino de Castela, Castela independente por un lado, Castela con Toledo, e por outro lado León con Galicia. Pero en 1230, cando morre o derradeiro rei desa secuencia de reis, podemos chamar a dinastía galego ou galaico-leonesa, o verdadeiro rei que foi Afonso VIII, acerto VIII, non noveno. A historiografía máis orgánica pois sempre nos fala de Afonso IX, pero ainda que eu, evidentemente son de letras, matemáticas nunca foron o meu forte, suspendí unha selectividade, pois eu conto que se o Afonso anterior que hubo foi o sétimo, Afonso VII, Fernando II, outro Afonso ten que ser o VIII. Que o que fai a historiografía, imos chamar españolista, porque neste caso o é, e non utilizo como un epíteto político, sino moi descriptivo, o que fai é xuntar os reis de Galicia e de Castela. Ainda que eran reis de reinos distintos, os xuntan un totum revolutum, e entón nos di Afonso VII. Afonso VII foi rei de Galicia e León e de Castela. Cando morre, divide os reinos. Galicia e León o deixa a un fillo e Castela o deixa a outro. Un a Sancho, Galicia e León a Fernando II. Vale, cada reino vai pola súa parte. E en Castela vai haber un Afonso. E en Galicia vai haber outro Afonso. Pero aquel é de Castela, nunca foi rei de Galicia, e o de Galicia nunca foi rei de Castela. Por lo tanto, o lóxico é manter a numeración que corresponde a cada un. Hai un Afonso VIII de Galicia e León e hai un Afonso VIII de Castela. Non se poden misturar, porque senón a idea que temos é que hai unha secuencia continuada de reis e que todo é a monarquía hispana. Todos son os reis de España, simplemente. Cando non tiveron nada que ver uns con outros. Ben, nos últimos anos que se supoñen da vida de Martín Codas, tiveronse que desenvolverse neste ambiente. Que entremos nun período de crise, probablemente Martín Codas, con certeza, non chegou á época da peste, iso con certeza non sería tan lonxevo. Entón, mentras estivo vivindo o inicio da crise e non se produce a catástrofe tremenda da chegada da epidemia, pois que estemos nunha época de crise, pois ocurría exactamente o mesmo que ocorre hoxe. Non quere dicir que todo o mundo viva en crise, e máis, hai moita xente que se beneficia da crise, e naquela época tamén pasaba. Podemos pensar que, en xeral, as cidades saíron reforzadas da crise. Tamén van a sufrir o embate da peste, tamén van a sufrir as calamidades, pero vai haber un fluxo migratorio de xente que abandona o campo, onde se fan moi difíciles as condicións de vida no século XIV, se fan moi difíciles, e van indo cara as cidades. Por tanto, en certo sentido, ainda que aumenta a pobreza, en certo sentido, moitos sectores urbanos, por exemplo, os que viveran do comercio, do gran comercio daquela época, pois seguramente non viron os aspectos máis dramáticos da crise. É un traballo que fixen para todo isto, o pergamiño Vindel, pois foi sobre o Vigo que puido ver Martín Codas, e o Vigo que está vendo Martín Codas pois é unha cidade que efectivamente atravesa un bache, pero que ao mesmo tempo se está convertindo non en cidade, porque Vigo nunca foi unha cidade ata o século XIX, evidente, non? Murguía, cando fala de Vigo, di que era un sitio pobre, di el, sin gente e sin historia, onde o escribe, que parece que en Galicia. Agora dice que en castelano, como Murguía escribe en castelano. É un pobre burgo sin xente e sin historia. E efectivamente pode que neses momentos, no momento determinado do século XIV, pois non houvese moita xente, pero a medida que vai pasando o século XIV, só que entramos no XV, Vigo se vai consolidando como vila. Sin esquecer, que isto que non sabía Murguía, que se fósemos para atrás,
sí que Vigo tiña moita historia, porque en época romana Vigo era xa un emporio comercial, ainda que despois desaparecese. Ben, entón, período de crise e, sobre todo, período de gran señorialización. Este, probablemente, o elemento que máis se vai a sentir nesta fase en que entramos agora. Na bonanza do século XII e XIII, moitas cidades galegas foron capaces de conseguir períodos en que se libraban do señor feudal ou, polo menos, eran capaces de poñerlle algún límite. De feito, as cidades foron conseguindo, durante o século XII e XIII, foron conseguindo que se chaman foros ou cartas forais. Entendido o foro, colocalo con mayúscula, por exemplo, para distinguilo do foro como contrato de arrendamento. O foro ou carta foral foronse conseguindo, e todos os foros son como unha especie de constitución que salvagardan os dereitos dos cidadáns. O señor feudal sigue tendo a súa categoría, pero é unha forte cortapisa que lle establecen os dereitos que teñen os habitantes das cidades. Pero, ao longo do século XIV, hai unha reversión nestas conquistas, período parecido de hoxe, moitas conquistas sociais anteriores se van a ir perdendo, e moitos señores feudais, os bispos fundamentalmente, pois van a lograr restablecer todos os seus dereitos señoriais sobre as cidades. Este aspecto seguramente é máis negativo, porque, precisamente, se produce nunha época, século XIV e XV, se produce nunha época de expansión do comercio europeo. Por unha parte, as cidades van se ver favorecidas por esa conxuntura, unha época moi vital. Aquí temos grandes núcleos exportadores desde o século XIV, o principal Pontevedra monopolizaba e concentraba todo o comercio da actividade pesqueira das rías baixas, e desde ali se canalizaba o comercio de peixe salgado e afumado cara ao Mediterráneo, e outro era a gran produción de viño, que se canalizaba desde Pontevedra tamén e desde a Coruña cara ao norte de Europa. Os lugares que eran deficitarios de pesca, que era o Mediterráneo, eran o mercado para o peixe galego, saían de todos estes lugares, de todos os portos de aquí, pero fundamentalmente de Pontevedra, e todos aqueles lugares que eran deficitarios en viño, que era Flandres, Inglaterra, toda a zona do norte, recibían viño galego que tiña moito prestixio naquele momento, que era moi fácil de transportar, desde aquí estaba moi cerca. Pero, ese sería o aspecto positivo, pero a outra cara da moeda sería que estas cidades van a ter que facer frente, e acaban facendo frente con bastante éxito, por certo, pero van se ver metidas en todo un tinglado de competencia política e mesmo militar, que se vai a desatar agora, no século XIV, se vai a desatar unha época moi violenta en que as cidades teñen que defenderse frente a estas ansias dos señores feudais por recobrar todo o poder. Vou citar dúas circunstancias deste vídeo que me parecen interesantes. Unha afecta só a ese aspecto político, ao Reino de Galicia, dentro xa dunha unión que o coloca baixo o mesmo rei que Castela e un rei que xa está en Castela. Fernando III, Afonso X e todos os seus sucesores, Sancho IV, Fernando IV e ata Afonso XI, están todos eles xa, non teñen nada que ver con Galicia e León, están fora, son xa reis castelanos. Pouco a pouco se irá acuñando a expresión da Casa de Castela, os reis que son da Casa de Castela, porque son reis realmente castelanos. Pero, e isto tivo que vivilo claramente Martín Covas, pero a principios do século XIV hai dous breves intentos de separación. Por lo tanto, a separación do ano 1230 non foi totalmente sólida, senón que cerca 80 anos despois, de novo, os reinos momentáneamente se separan. O que acontece é que estas separacións duraron moi pouco tempo, teñen lugar dentro de toda unha conflictividade política que fai que algún destes personaxes, aínda que foi titulado rei en León, na Catedral de León, pois despois a historiografía oficial non lle recoñece o título de rei, o salta, digo, non, este intentou ser rei, pero en realidad non foi. Desde o punto de vista institucional, sí que foi, porque foi coroado rei. A principios de século, desde a cabalo entre finais do século XIII e principios do XIV, ao redor do ano 1300, tiña que estar vivo Martín Covas, se non morreu en accidente antes,
pois, ao redor do ano 1300, un fillo de Afonso X, chamase o infante Xoán, vai ser titulado rei de Galicia e León. De novo, todo o territorio que fora o antigo reino de Galicia e León, que logo sin Portugal, claro está, todo ese territorio rompe, sepárase momentáneamente de Castela por espazo de 5 anos. Esta separación dura aproximadamente 5 anos. E vai ser coroado rei. Ten o apoio de Portugal. Sempre vemos que estas tendencias, sobre todo da nobreza galega, non do clero, pero sí da nobreza galega, pois sempre se orientan cara a Portugal. E as cidades tamén se orientan. Cara a Portugal, o máis ben, farase patente 50 anos despois, cara a Portugal ou cara ao Atlántico, casi mellor, podríamos decir. É dicir, cara a Portugal na medida en que Portugal está na mesma liña costeira nosa e é evidente que os intereses das cidades ian cara ao Atlántico, porque no momento en que nos localicemos un período de actividade económica importante en Galicia, rápidamente nos damos conta que está sempre unida a exportación de viño e de peixe, e que isto fase polos portos atlánticos. Mentres que os intereses de Castela son intereses que se dirixen máis ben cara a Andalucía ou cara ao Mediterráneo. Intentarán abrir, o reino de Castela intentará abrir esa saída ao Mediterráneo entre Aragón, Valencia, Cataluña e Granada, que vai ser Murcia. Vai intentar meterse por ali cada vez. Van cara ali cara os intereses. Para aquí non, ou en todo caso irán cara ao Cantábrico, por exemplo, pero non cara ao Atlántico. E hai unha serie de casas nobiliarias galegas que tamén se van a orientar cara a Portugal. Aquí temos a figura do rei Denis de Portugal, que tamén se conta entre os poetas galaico-portugueses. Temos o rei Denis de Portugal, que é un dos grandes apoios desta aventura ou deste intento de constitución de novo dun reino galego. E temos, naturalmente, a un gran representante da nobreza galega, que é o famoso, tamén poeta, militar da Mariña, Paio Gómez Chariño. Paio Gómez Chariño está enterrado en Pontevedra, en Santo Domingo de Pontevedra, arriba. Ali está a tumba de Paio Gómez Chariño, un personaxe moi importante, adiantado do reino de Galicia, era, digamos, o virrei. Mientras Galicia estaba unida a Castela, pues había os adiantados maiores, que eran unha especie de virreis, que eran os que gobernaban. Quen goberna aquí é Paio Gómez Chariño, que, por certo, morre en circunstancias violentas en todo este conflito. Aquí vai ser asesinado, morre Paio Gómez Chariño. E, finalmente, esta pretensión de Xoán de convertirse en rei, definitivamente, de novo dunha Galicia León, vai acabar porque as circunstancias militares non o favorecen e vai ter que acabar renunciando a coroa, e entón, sobre o 1301, pois, Galicia volve a unirse a Castela. E, cousa de 20 anos despois, ou 25 anos despois, 20 anos despois, volve a haber un intento que non se chega a materializar na constitución dun reino de Galicia e León separado de Castela, pero sí do dominio político de Galicia dun personaxe que é o infante Felipe, infante don Felipe, que se supón que pode estar enterrado precisamente en Allariz, en Santa Clara de Allariz, tanto moi unido a Galicia, o infante Felipe, que tamén o vai a... non se vai a chegar a titular rei en ningún momento, pero vai aproveitar as circunstancias, que non imos entrar ahora que hai nese período, para ser el quen na práctica goberne Galicia. Goberna Galicia favorecendo de novo as cidades e, por tanto, vai contar coa oposición máis violenta da Igrexa. Sempre que se favorece as cidades, estáse favorecendo os concellos. E os concellos procuran arrimarse a personaxes políticos que os libren, esta é a gran obsesión que teñen os concellos medievais, que os libren do bispo, que os libren do señor feudal. E o infante Felipe é favorable, hai un xogo de intereses mutuo, as cidades apoian a este sector da nobreza e este sector da nobreza ou da realeza apoia as cidades porque, a súa vez, pois son un dos resortes do seu poder. Entón, esta é, de momento, a última aventura política neste período que tivo que vivir Martín Covas. Pero, xa fora da data que nos propusemos, que era o ano 1348, hai que deixar apuntado
un fenómeno moi interesante que nos daría para outra charla longa. E é que empezan a aparecer en escena, despois do fracaso de todos estes, empezan a aparecer en escena, ou empeza a aparecer un apelido, o apelido dos Castro. O apelido dos Castro, unha Castro, que é Xoana de Castro, foi esposa do rei Pedro I, Pedernal 1350, nos queda xa xusto despois deste período, e está enterrada en Santiago tamén. O famoso Panteón Real de Santiago ten os dous reis galego-leoneses, Fernando II e Afonso VIII, ten a muller, Berenguela, a muller de Afonso VII. Afonso VII é o personaxe que o propio Selmírez coroou rei na Catedral de Santiago. Pois está ela enterrada ali, unha raíña, e está esta outra, unha Castro que chegou a ser raíña, Xoana de Castro. E unha irmá de Xoana de Castro é Inés de Castro, que casou con outro Pedro I, pero neste caso con Pedro I de Portugal. Entón, a partir destes dous símbolos, Xoana e Inés, se nos abre unha perspectiva magnífica que é a Galicia de mediados e da segunda mitade do século XIV, como de novo se proxecta claramente cara a Portugal, cara ao Atlántico e inclusive cara a Inglaterra. Vaise traer de Inglaterra a un príncipe que vai ser coroado rei, que vai establecer momentáneamente a súa capital en Santiago, pero eso nos queda fora do período. Por lo tanto, desde o punto de vista político, é interesante constatar que nesta época axitada, movida, en que pasamos da bonanza á depresión, que é o período que vive Martín Covas, pois tamén esta unión con Castela hai dos momentos en que se pon en cuestión a principios do século XIV. E despois, o outro que quero comentar, paso moito tempo, un pouco. O outro que non quero deixar de comentar é este fenómeno que está coñecendo no seu momento de máxima expansión, de máximo crecimento, que chega ao seu tope na súa vida, que é a aparición do fenómeno urbano, a aparición das cidades. As cidades vanse formando ao longo do século XII, isto é un fenómeno europeo. As cidades, no mundo que pertenceu á romanidade, ao Imperio Romano, había cidades en época romana, pero a partir do século VII todas estas cidades prácticamente desaparecen. Por lo menos, como co concepto de cidade desaparecen. Ainda que moitas seguisen mantendo a categoría de civitates, porque na Edade Media se chama cidades as que teñen catedral. Por lo tanto, Mondoñedo era, en termos cuantitativos, unha pequena vila, pero era civitas, porque tiña catedral. Pontevedra e Coruña non son cidades, eran vilas. Sempre a vila de Pontevedra e a vila da Coruña. No século XV, Coruña pasa a categoría de cidade. Pero en toda a Edade Media, a pesar de que eran os núcleos, os emporios comerciais máis movidos, nunca teñen esa categoría de cidade. Por tanto, as cidades como tales desaparecen. E a partir do século XII van renacendo as cidades, quizás no século XI Santiago, pero no século XII van aparecendo as cidades. Todo o século XIII é unha fase de crecimento. Por tanto, Martín Covas está vendo como se forman as cidades galegas e como outros moitos núcleos que non chegan a ser cidades, Vigo, por exemplo, sí que se convirten en núcleos urbanos, na categoría de vilas, van crecendo. E así chegarán ata o século XIV. No século XIV van tamén aparecer a crise. Ben, estas cidades crean como organismo político o Concello. O Concello nace nesa época. No século XII, depende, van nacendo uns antes e outros despois. O Concello institucionalmente formado, probablemente existían antes concellos e tamén había concellos rurais, sempre os vai haber, pero institucionalmente, cando reciben o beneplácito do rei, teñen o nome de concello, se establece un número fixo de rexidores, alcaldes para entendernos, o que chaman xustizas, os xuíces, e se lles dá unha carta foral, van nacendo nesta época. E crean o seu propio espazo jurisdiccional, e crean a súa área de liberdade. Se aplica moito á cidade medieval ese dito de o aire da cidade fai libre, porque efectivamente os habitantes das cidades eran libres, non dependían personalmente dun señor feudal, aínda que o concello estuvese por debaixo do señor, pero eles eran homes libres. Pero no século XIV, no momento que se vai desencadeando esta crise, imos asistir, dixen antes, a un intento dos señores
por estender ou recobrar ou reforzar o seu poder tamén sobre as cidades. A ninguén lle pasa desapercibido que as cidades eran núcleos comerciais moi activos que xeraban moita riqueza e o señor feudal, o bispo, quere ter o poder sobre esa cidade. E en época, supoño, xa dixen antes que non sabemos nada da vida de Martín Covas, estamos especulando, pero se Martín Covas estaba vivo a principios do século XIV, seguramente recibiría noticias dun feito atroz que se deu en Santiago. Santiago era, lógicamente, a cidade máis importante de Galicia, ainda que pouco a pouco Pontevedra e Coruña se fagan máis cosmopolitas e máis activas, pero Santiago era máis grande en habitantes, que tiñan maior categoría, estaba o arcebispo, e no ano 1320, o do 1320, vai do 18 ao 20, chega un novo arcebispo a Santiago, un francés, Berenguel de Landoira. Berenguel de Landoira tivo biógrafo que escribiu os feitos de don Berenguel de Landoira. Todos sabemos moi ben o que fixo. Cando chega a Santiago, encóntrase con que a cidade de Santiago, que levaban tempo en sede vacante e non tiña, por tanto, arcebispo, non tiña señor feudal, pois o concello tiña un gran poder e era unha cidade prácticamente reguenga, dependía directamente do rei. E cando chega Berenguel, pois a cidade lle obriga a xurar as liberdades. A ti aceptamos, te abrimos as portas da cidade, pero ti tes que xurar o respeto ás liberdades da cidade. Berenguel de Landoira, inicialmente, parece que sí, pero cando entra na cidade di que non, e entón a cidade se revolta contra el, e el se ten que refugiar na catedral, vai ser cercado, e finalmente ten que escapar, fuxe de Santiago. Por lo tanto, Santiago sigue sendo unha cidade libre, pero Berenguel recibe o castelo que tiña nas aforas de Santiago, o castelo da Rocha, pois está escavado arqueolóxicamente, pois ver, tiña ali un castelo moi bo, a Rocha Forte, desde ali vai cercar a cidade de Santiago, e a cidade de Santiago vai estar cercada, e as condicións de resistencia acaban se facendo imposibles, porque non se podía, claro, a cidade cercada non podía desenvolver as súas actividades. E entón, acórdase que o Concello de Santiago, ou unha delegación do Concello, vai a negociar porque Berenguel está disposto a chegar a un acordo co Concello. E os representantes do Concello acuden ao Castelo da Rocha e cando están ali dentro é unha encerrona e os asesinan a todos directamente, 20 e tantos foron asesinados. O cronista, o biógrafo de don Berenguel, parece que é un feito maravilloso o que ocurriu, e o di. El di que o Santo Padre realmente non sabía moi ben a que se tramaba, que foron os seus servidores que decidiron asesinar todo o Concello. Isto ocurriu no ano 1320. E con isto quero rematar a perspectiva, porque este fenómeno que se inicia dunha maneira tan dura, tan cruel, algo que ata ese momento non ocorrera. Toda a época anterior tamén houbera debates entre o señor feudal e os concellos, pero nunca se chegara a este extremo de violencia. Pero, en cambio, este que inaugura Berenguel de Landoira nos abre precisamente a perspectiva do que vai ser todo o período que vende aquí en adiante. Como a crise non fai máis que avanzar e despois se une toda a catástrofe demográfica, pois parece que a vida vale moito menos. E entón, durante o século XIV e o século XV, pois imos asistir a toda unha época dunha enorme conflictividade social. A Revolución Irmandiña é prácticamente o punto final de toda esta conflictividade, pero xa no século XV, pero que se inaugura aquí e que, se Martín Covas estaba vivo, pois naturalmente tivo que ter noticia dese feito desastroso que non pudo menos que deixar de causar unha impresión tremenda en todos os contemporáneos. E esta época do Pergamino Vindel e a época de Martín Covas. Moitas gracias.